O lume orixinábase ao redor das 4 da tarde do sábado. Na súa extinción participaron bombeiros do Parque de Ribeira, Protección Civil da Pobra e tamén Garda Civil e Policía Local desta localidade. Deuse por extinguido pasadas as 9 da noite. Aínda que dende un primeiro momento o lume estaba controlado, non puido extinguirse con maior rapidez debido a unha fuga de combustible no serpentín da propia caldeira. Non houbo que lamentar danos persoais, e a pesar de que había operarios nese momento traballando na zona afectada, ningún deles resultou ferido. Si foi realizada a súa evacuación. A través dun comunicado afirma agradeceu o traballo eficaz dos medios de emerxencia desprazados á zona, o tempo que enviaba unha mensaxe de tranquilidade aos seus clientes e provedores de que a produtividade da compañía non se verá afectada por este episodio, grazas á existencia doutra caldeira xemelga que non se veu afectada polas lapas.